¿Cómo estás? Aí vai a petaca, así que empezamos ben. Bueno, xa empezas tirando as cousas. Como estás? Gustoume eso de ser da Costa da Morte. Home, é que eu dixen, eso ten que ir por diante, non? Sí, claro, eso sempre. Un Sí. da Costa da Morte sempre presume. Espera, dixen, pero hai que dicir Camariñas, porque se digo ao mellor Corme ou Laxe, igual xa vos enfadades, porque sodes así un pouco, non? Tamén é verdade, non? Tamén é verdade. Si de algo sabemos en Galicia é de mover marcos. Así que, por favor, que ninguén nos toque e deixemos as cousas onde están. Mira, eu vexo checar de que dormistes moi ben esta noite. Moi ben. Falando deste programa de como ser feliz, estábame acordando eu desa cita de Charles Chaplin, que no seu día dixo: sé ti e intenta ser feliz, pero ante todo sé ti. Pois agora que eu volvo a ser eu, porque teño un horario para dormir decente e normal, podo decir que grazas a iso, entre outras cousas, son feliz. Antes non eras. Espera, ti queres disparar. Non, esperad un momento, porque isto... Javi Silva, por favor, atento, é o noso realizador. Chegou Miguel Anxo Bastos! Un forte aplauso, aí está. Ponte de pé, que estábamos esperando por ti. Ai. Caladiño, vale? Caladiño para o debate final. É que claro, vino chegar e dixen eu. Non, mira, non estaba de tempo. Sí. Bueno, eu quería, porque claro, falamos de sono, falamos de felicidade, pero é certo que contigo eso non iba. Eu só unha pregunta fácil. Que é o sono para ti? O sono para min é como aire para vivir, non? Eu creo que se non dormimos non somos persoas. Non somos quen de enfrontarnos ao día a día. Claro, quen non dormiu, quen non pasou un día, unha semana, e sobre todo cando un era novo, meses, se queres, sen dormir as horas necesarias. Eran anos, Pero que no meu caso, claro, no meu caso non foron semanas ni meses, foron moitos anos. E como era o teu día a día? Porque todos sabemos que estabas na noite. Complicado. O principio non. Claro, eso quería preguntarche eu. Isto foi desde o principio que te puxeste os cascos e tal, ou foi como acumulación? Por iso, a min gostaríame que alguén, que para iso hai expertos, que me digan, que me expliquen esas diferentes fases na vida dunha persoa a hora de dormir. Por qué? A min pasoume, na miña experiencia, ao principio, con 20 tantos anos, non chegaba a 30 anos, cando empecé a traballar de noite, levaba ben. Tanto é así que eu remataba o programa de radio ás 7 da mañá e cos compañeiros íamos botar unha partida. Sí? A esas horas, 7 e pico da mañá. E vías os traballadores que se incorporaban á xornada e nos estábamos de retirada e tomando café e botando unha partida. Logo, ia para a cama, podíasme por unha banda de música que eu dormía igual. Que dis? Sí, igual. Pero será o comenzo, non? Porque O principio, por iso digo que seguro que influen os anos. Porque logo, co paso do tempo, empezan a vir os problemas. Pasei diso a un mosquito na habitación do lado que me espertara e acababase. E entón, claro, eso é durísimo, non? Ves como pasan as horas e ti non és capaz de conciliar o sono. É dicir, non? Cando alguén quere dormir... Marcial, perdón. Espera, que algo nos... Compañeiros. Dime. Disculpas, Hola, que tal? Admirado Marcial Mouzo. É que antes localicei por aquí unha persoa. Podes poñerte en pé, por favor? Como te chamas? Flor. Sí. Flor. Que flor? Todas. Todas as flores. Flor, de onde ves? De Cabanas. Tamén, vale. Ti durmes ben, verdade? Sí. Ti podes te definir como lirón. Sí. Unha persoa que durme a gusto. Sí. Ti podes dormirte aquí, hoxe. Sí. Non, eso non, por favor. Sí. Flor, Sí, non? eso non. Si me pongo, sí. Durmes en calquer sitio? Sí. Cal é o sitio máis raro onde te dormiches? Sentada nas pedras da playa. Co neno no colo. Poner no... Pero o neno, Flor, canta... Que coa marea baixa, idade supoño. tiño o neno? No, que idade tiño o neno? Que idade tiño o neno? Meses. Meses. Bueno, vale. Bueno, Rafa. Bueno, non pasa nada, vale? Vamos a pixelarte a cara e xa estaría. Rafa. Sí. Mira, este rapaz aquí está Gracias. dicindo todo o rato que sí. Cal. Eu non sei... Espera que vou por aí, Estaba... Vou correndo. É o fillo. É o fillo. Está o fillo aquí. Todo o rato que sí. Onde está o fillo? Aí, o de Podes rayas. poñerte en pé, por favor. Darlle un aplauso que está vivo. Como te chamas? David. Vale. Ponme poñer, perdón que me cole por aquí, David. E agora, perdón que che dé o cu, David, entón, ti saíches a túa nai? No. No, eu o que me pregunto é outra cousa.
con perdón de todo o mundo, daquela, e se agora David se pon no colo de súa nai Flor sería capaz de quedarse dormida? Eu pregunto, Pero a cuestión é... Eu durmo, Por que Se nos... o fago, durmo. Ela di que sí, Eu durmo con ela, se o Bueno, non sei fago... se facer a prova, non A sei ver, se ten vos diga. dianteira, a ver. Eu que estou pensando é onde estaría David se aquel día a marea estivese chea. Porque tiveses que dormir coa marea baixa, está claro. Pero o que quero saber eu é, non saíches a tua nai en canto a sono? A dormir ben? No. Ti durmes mal? Depende do día. Depende, Pero claro. despertarme é horrible. Non teño máis preguntas, señoría. Claro, moitas gracias. sobre todo se é fin de semana dormirá. Nos teus primeiros anos da radio, porque agora a Radio Galega xuntouse a radio e a televisión, non? E tamén se ve, está Pepe Capelán. Non sei se o vistes outro día que se quedou dormido en pleno programa. Bueno, ele estaba... Si, non o viste, tens que ver que hai un rin por aí. Non sei se o viste, estaba moneando. Mira, aquela señora di que sí, esa de blanco. Esa, Rafa. Hola, que tal? Como te chamas? Gracias por vir, Se ti Mira. isto non sería o mesmo, verdade? Estaba dicindo que sí. Vistes como Pepe Capelán... Sí. Ensínanos que facía. Que facía, Pepe Capelán? Aí. Efectivamente. A xente falaba con ele e ele dicía... eso a ti foi unha pasou faena. de quedarse a dormir diante do micrófono? Non. Ou case? Non, a dormir non, nunca. Pero a bostezar, sí. E daquela podíalo facer, porque Porque non non se había podía, cámaras. claro. E entón, claro, temos o micro, o botón para mutar o micro, e cando se entraba así algo tal que querías, apreta o botón, pecha micro e fora. Pero agora coas cámaras non podes. E ti sabes o que é verte o día seguinte e ti era tremendo. Pero son as cosas de directo desta radio televisada. Parcial, ti máis eu compartimos moita televisión. Paradóxicamente, ti me facías as miñas entrevistas, agora toca a min. E houve unha vez, Acórdome. Sei o que me vas dicir. nun descanso, na televisión, nun directo, que me contaches unha cousa. Bueno, contáchesme moitas, pero aquela, incluso a min como médico, impactoume, non? Podémola contar? Sí, claro. Ademais, fixen o programa preocupado todo o tempo e eu estaba agardando a primeira pausa de publicidade para ir onde aviso. Pero conta xa, que a min xa me tendes aquí... Bueno, a ver, que pasou? Estábamos falando da pandemia, en plena pandemia. Entón entran en contacto cun positivo os dous presentadores que eran Roberto Vilar e Rodrigo, non? E eu presentaba o programa os xoves. Bueno, pois de repente chámame para decirme que teño que facer o programa todos os días, o quen anda aí todos os días. Sí, ata aí normal. Na tele, ordes. Ata aí normal, se non tivese que facer a radio 5 horas cada noite. E entón, claro, pasa un día e outro, noite, día, desplazamento a ordes, a tensión do directo, tanto nun programa como noutro. Pois chegou un momento que petei, supoño.